Xuntáronse no miradoiro da capela para logo de admirar as tres ribeiras do río Sil que dende el se divisan, iniciar unha camiñada cara ás adegas de Vilachá de Salvador. Nós temos tres ribeiras, Eivedo, Valdofrade e Lagares. Dúas delas, Eivedo e Valdofrade, pertenecían na Edad Media ao monasterio de Monte do Ramo. E a terceira, Lagares, pertenecía a San Vicente do Pino, Monforte. O presidente da Deputación, canda a deputada Pilar Porto, acompañou aos veciños desta parroquia da Pobra do Brollón nesta andaina por un treito do camiño de inverno ao longo duns 2 kilómetros. Deste xeito amosaron xunto a representantes dos concellos de Ribas de Sil e Monforte o seu apoio a que se recoñeza a oficialidade do trazado pola Cubela, Vilachá e Rozavales e a candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade. Para contribuir a proyectar o traballo que están facendo, poñer en valor ese traballo, poñer en valor as bodegas, o entorno, e, por suposto, todo o que levo consigo, pois o viño, e tamén unha variante do camiño de inverno. As adegas medievais de Vilachá, declaradas BIC, están integradas na candidatura da Ribeira Sacra. Por este conxunto etnográfico pasa o tramo do camiño de inverno que ven de Vilachá cara a Rozavales. De cara a que isto se declare Patrimonio da Humanidade, que esperemos que así sea, pois teríamos un BIC aquí, que son as bodegas estas milenarias, teríamos as ribeiras que están dentro da proposta a Patrimonio da Humanidade e teríamos o reconocemento, se se leva a cabo, dun itinerario do Camiño de Santiago, que pasaría por aquí. E serían tres factores moi importantes de cara a que a xente viñese aquí e que o pueblo seguise tendo actividade e vida. O que é importante é que as rutas do Camiño de Inverno, as rutas do Camiño de Santiago se potencien para que por aquí circulen peregrinos, pasen peregrinos, e por onde pasan os peregrinos non deixe de ser un modo de facer turismo. E ese modo de facer turismo tamén produce consumo, produce actividade económica e ese é boa para as zonas por onde pasa. Para concluir o roteiro, bo humor e brinde cos viños de Vilachá.